No primeiro capítulo das normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego recóllese o nome das letras que forman parte do noso alfabeto. E ali está entre elas as letras que forman o símbolo do noso portal co seu nome que é G. Cando atopamos as letras formando parte de siglas, poden ocorrer dúas cousas, que constitúan unha palabra, daquela lerémola como tal, ou, sobre todo no caso en que se dean unha combinación de varias consoantes, que non se preste a esa lectura e teñamos daquela que ir dicindo o nome de cada unha das letras, que é a maneira de lelas. Daquela, cando o G forme parte dunha sigla, lerémolo iso como G. Sería o caso, por exemplo, de GPS, KGB ou ONG. Ocorre que está moi extendido no uso que cando ese G constitúe a abreviatura ben de Galicia, ben dos adxetivos relativos a Galicia, que son galego ou galega, se lea como GA. Esa é a razón de que escoitemos habitualmente TVG, pero lembremos que só nese caso está admitido. Nos demais deberemos dicir sempre G.